Para entender determinados capítulos de la dicha historia, por ejemplo, Evangélica Memoria, pues si acompáñanos aquí don Manuel Molares, luego pararemos disso, a ver si tenemos un anaquillo de tiempo, pues para conocer determinados capítulos de nuestra historia contemporánea o de acontecimientos muy próximos a nos, las novelas de Xavier Alcalá son especialmente brillantes y lúcidas. Falo, por ejemplo, penso en toda la serie americana da narrativa argentina y americana de Xavier. En este caso, viajamos a América, pero viajamos a contemporaneidades, viajamos a la Revolución Cubana, viajamos a la dictadura de Batista, viajamos a Fidel Castro, los galegos, siempre allí, esa crónica de los otros galegos de Galicia Exterior. El 26 de julio, activista de una causa vista con muy buenos ojos en el mundo libre, ya se dijo, y que acabaría devorando a muchos de sus hijos. Como adoitan facer as revolucións, como se sabe, e para ilustrarlo aí está o Saturno Goyesco glosándose cadra sen querer a francesa. A cubana decepcionou a moitos, entre outros aquel grandísimo novelista de Grañes do Sor, Lino Novas Calvo, morto no exilio de Miami e tan mísimo nas historias da literatura cubana como Trotsky nas fotos da gran enciclopedia soviética. E deixou tamén triste Mariana, autora da carta que remata o libro, na que se dirixe a Piquín, Alejandro, ou sexa Fidel Castro, ou sexa o seu bello camarada, cando veu que este abandonaba o prometido vieiro democrático caendo nas mans totalitarias. Eis como acaba unha novela sumamente ben contada, con paixón e oficio por Xavier Alcalá, que nesta volta fai un tour de force para empregar en primeira persoa unha voz feminina. E fai no ben, con credibilidade, de maneira que o lector acredite no que ten diante. Unha novela tan realista e documentada como a vida mesma, esa que en Cuba agarra aires novos que, sen deixar as boas cousas acadadas, permita que os cubanos sexen igual de feibles como quería aquela Mariana, tan verídica como semella nesta novela que é casi un docudrama, ainda que sexa moito máis. Graciñas pola novela, mi Xavier, e como sempre polo prazer de escena. Graciñas. Para as persoas que non a teñan libro, non a coñezan, pois quería comentar que Verde Oliva é unha novela ambientada nos inicios da Revolución Cubana, baseada nun testemunho directo nunha fonte directa real que coa que Xavier falou e que lle transmitiu pois a súa historia e a súa verdade. Con ese material Xavier elaborou unha novela que é absolutamente non sorprendente, porque xa tengo outras moitas novelas que o avalan como un grande contador de historias, non? Pero realmente a mí me parece unha historia fantásticamente ben construída, unha trama encardinada cunha precisión da mellor nanotecnoloxía. Seguro que esta comparación lle gustou a Xavier polo seu perfil científico, técnico, que ten unha serie de elementos que manteñen o interese e a emoción de principio a fin. Hai intriga, hai amor, hai convicción, hai relacións interpersoais de distintos tipos, e tanto son tan importantes as cousas que se contan como as que non se contan. Eu creo que esa é unha característica das grandes novelas, as historias, as relacións que se perciben porque denotativamente se mencionan e se desenvolven, e por outra banda todas as cousas que podemos percibir polas anécdotas, polas relacións, polas intervencións que supoñemos pero non se contan explícitamente nas novelas, non? Iso é por unha parte, o que sería a parte literaria, e pola que eu desde xa recomendo a todas as persoas que non a teñan lido que a collan, porque verán que é un libro que emociona e que entretén e que forma e informa de principio a fin. Sería de ser tamén a miña verdade, a miña opinión, que non ten por que coincidir con o resto das persoas que estamos aquí. Eu quería conversar con Xavier sobre algúns aspectos, tanto da literatura como da historia. E tamén, se alguna das persoas que estades escoitando en algún momento queredes intervir, preguntar algo ou comentar algo, pois será benvida a vosa participación tamén. Entón, por empezar por alguna parte, voxe preguntar que a hora de recibirte de toda a cantidade de ideas que os amigos sabemos que volen sempre pola tua cabeza, hai que acabar escollendo alguna para materializala nunha novela, senón
queda en fabulación mental e iso non se materializa. A hora de decidir que escribir a historia de Mariana, a novela Verde Oliva, que foi máis importante para ti, para decidirte a facer? Cumprir o desexo da protagonista de ver reflectida a súa historia, a súa verdade? Crear unha grande historia literaria ou mostrar non por primeira vez a túa opinión sobre a Revolución Cubana? Que pesou máis inicialmente? Ben, a mí o que me impresionou máis é a mensaxe que me dá Juana Maseda San Martín esta mañá, que é moi clara, falei con ela, falei moito, puiden falar con ela moito. Ela está impedida dos pés, que é o seu maior problema, e me dixen, pero dame unha mensaxe para os que están ali. A mensaxe dela volve ser a de sempre. Fixemos unha revolución, todos, xogamos a vida durísimamente, xogamos a vida no terreo urbano. Antes decíame Sánchez da Lama, aquí presente, que coñece ben isto, porque, entre outras cousas, é fillo dun enlace da revolución, como Mariana, en parte. Decíame que se nos poñemos a comparar o número de persoas que morreron na Sierra Maestra e o número de persoas que morreron nada máis, por decir un par de sitios grandes, Santiago e a Habana, non, aí está todo claro, centos na Serra, miles e miles no mundo urbano, non? Esta xente xogou a vida por unha idea de liberdade, por unha idea fundamentalmente socialdemócrata, porque no trasfondo estaba o Partido Ortodoxo, a pesar do que dicía o Rafael Díaz Balart, que dicía que o seu cuñado era comunista, ao final de todo, non se lle fixo caso, a dictadura era cobarde, deixaron seguir adiante e se revelou a tomar o poder por parte dunha facción, pequenísima facción da revolución, que os enganou. Entón, a miña motivación fundamental neste caso, como sempre, tomo parte por os que perden. Teño por costume tomar parte, por exemplo, co sitio da Patagonia. Tomei parte por eles, cobrimos, non? Tomei parte por... A miña motivación fundamental foi porme do lado dos que perderon, como dixo Ana, como me dixía esta mañá, todo, porque ademais foron duramente expropiados ata o último centavo e ainda por riba foi entregado o seu patrimonio feito de suores e traballos, fundamentalmente dos galegos, a xente que se colocou nos círculos inmediatos da revolución dentro da revolución que supuxo o golpe comunista que levaron a cabo os Castro. Esa foi a miña motivación. A protagonista, a que falabas coa man esta mañá, ou máis ben a protagonista da novela, é un personaxe moi sólido, a mí pareceme moi sólido. É unha rapaza nova durante toda a trama da novela, pero vemos unha persoa coas ideas claras. Por un lado, combinando a inocencia da súa idade, que anda polos 18, máis ou menos, non? Co que combinada a súa inocencia tamén co que hoxe chamaríamos unha educación en valores, que si ben non se conta detalladamente na novela, é unha desas cousas que polas relacións que se perciben entre seu pai e súa nai e a relación mesma dela con eles, pois se pode entender facilmente. Como construíches o personaxe da protagonista da novela? Mariana é un dos nomes que utiliza dentro do sistema complicadísimo do sistema do servizo secreto do 26J, como dicían eles, é un dos nomes que corresponde, ademais parece bastante, a Juana. Ben, é Juana. Mariana non é Mariana, Mariana é Juana. Juana, unha rapaza galega cunha educación moi boa, xa na aldea, aquí tivo unha boa educación, e o que pasa é que os tres primeiros capítulos
mandáronmos sacar aquí os editores, porque senón facíamos unha novela de 900 páxinas con moito de con moitísimo interés etnográfico, non? Pero aí se conta o que nacer a súa mai, decía yo médico, faga forzas da señora Dominguita, faga forzas que teño moita xente que curar, porque foi nacer durante os momentos do glorioso alzamento nacional, que recorda moi ben don Manuel, despois lle preguntamos como foi o glorioso alzamento nacional. Ben, entón, esta muller naceu de pai republicano en España, ortodoxo en Cuba, viviu os horrores da guerra e da posguerra, lembra moi ben os soldados que pasaban por diante da súa casa e cando viñan os guardas civis a cabalo, como se agachaban todos entre admirativos de ver aqueles señores, aqueles cabalos, e sempre con medo de que era o que podía pasar. Estaban perseguindo os guerrilleiros, non? Que la recorda moi ben. Bueno, o que vou, a súa fondo do asunto, máis que a min, que o Partido Socialista Popular ou de Cuba, non sei como se chamaba, que eran os comunistas, non querían saber da revolución, non entraban na revolución. Sabían que eles non podían estar ao lado da xente ben, da xente culta, dos médicos, por exemplo, un dos problemas que había, os médicos non podían ver a Batista, que non era Batista, que xa era outra historia. Non o podían ver porque era mulato e además porque tiña un irmán santeiro, Ermelindo, tiraba os caracóis e era o que lle daba grandes ideas ao Batista, ao seu irmán Fulxencio. Ele dicía, pois hai que matar a alguén, vamos ver se saen os caracóis para arriba ou para baixo. Pois hai que matarlo, ou non hai que matarlo. Entón, a xente, ela trataba moito con médicos, porque traballaron nun hospital, os médicos non os podían ver, pero como vou estar eu gobernado por uns mulatos, un dos cales de santeiro? Isto nin de broma. E eso forma parte, volvendo ao principio, do cerne da revolución. Non era partidaria, senón interpartidaria, non era clasista, porque aí cabía todo o mundo, e non era racista. Estaba aberta a todo o que buscase a liberdade en Cuba. Que pasa? Que os mulatos e os negros se apoiaban na condición mulata do Batista. Mencionabas en un momento a Manuel Fraga como fonte de información tamén para este libro. A mí sorprendeu realmente, quizábelo, a dedicatoria a Manuel Fraga, e algún lector me comentou tamén por aí. Non, está antes, pareceme, se buscas. Así. Ah, en memoria a don Manuel Fraga, chairego, profesor estadista que non interveu na Guerra de España e coidaba que Cuba ia tardar moito en ser libre. Eu sei que foi unha fonte de información importante para ti, pero tamén sei que desde logo en calquera biografía ou mini biografía, reseña que se poda encontrar de Manuel Fraga, os atributos que lle adxudicas non son os máis comuns. Non, porque vamos ver, don Manuel, que coñecemos moi ben, e desde logo don Manuel Molares, moi ben, moi ben. Don Manuel Fraga era un personaxe poliédrico. Entón, si o pillabas en día de ser o cabaleiro máis galante coas señoras, pois hai algunha señora aquí que pode decir os resultados. Si o pillabas en Pérez Varela, no me dice usted que se murió la viuda de Arias Navarro. Pois, ahí Pérez Varela, o suciño correndo como un can e tal. Dependía do... Non. Entón, él era moi selectivo coas persoas. Un día preguntoulle a alguén nun aeroporto en que andábamos perdidos, como viu coa confianza con que me trataba, e xo, non, Manuel, desde cando coñece vostede Xavier Alcalá? Eu xo, de 1959, quedamos todos así. Foi cando a miña primeira casa, tal, xo, e demais, por culpa deste señor, e os molares que están aquí presentes saben ben, cortábanme a cara a mí, porque eu ia ali o coxo, de Ponte de Ume, a aprender a tocar a guitarra. E don Manuel ia se afeitar. Entón, o coxo dicía, a ver, neno, 33,
tic-tac, e el facía ya na cara do Manuel, tic-tac. Entón, el tiña determinados círculos de persoas coas que tiña un trato diferente. E agora vos vou decir dúas cousas al respecto diso. Unha noite díxome, señor Alcalá, se non chega a ser porque morreu o dono da súa empresa, e dixen eu, por onde ven este? Estaba falando de Jorge Mas Canosa, o que o dos puros, o este o chamaba Velázquez, lle vendeu a empresa na que eu traballaba. Se non chega a ser porque morreu e tal, correría moito máis sangue en Cuba cando Fidel caía. Ben, aí houve moita conversa. Vale, el sabía moitas cousas. Outra vez díxome, porque eu estive varias veces antes das viaxes oficiais, e eu dixo unha cousa moi rara, unha das veces entrei por Santiago, non sei que me quixo dicir con eso. Eu sempre souben que con Fidel non había nada que facer. A relación deles era unha relación de privilexio, e era a relación do convivium xesuítico. Supoño que os aquí presentes algún sabe o que significa iso. Cando ti és príncipe ou o que sexa dentro dos xesuítas, xa pertences a unha casta superior e quedan unhas relacións establecidas para sempre. E a min contábame cousas dese tipo, só me estou referindo aos de Cuba, porque me contaba, si nos poñemos a falar das que falamos da Argentina, darían para moito máis. E me contaba, e como me contaba, eu tiraba polo que me contaba. Outra vez díxome unha cousa moi curiosa, moi dura. Díxome, el non podía ver o Che Guevara, tiña o atravesado, e dicía que era un grande criminal, que era un criminal probado, que era un tipo incapaz da clemencia. Esa foi a súa frase. E díxome, e ademais era parvo. Como que era parvo? Sí. Porque era tan parvo que pensaba que a selva boliviana era a Sierra Maestra. E claro, non era o mesmo. O único dixo que a min tiña que desaparecer polo ben da humanidade, pero a min o que me pareceu indigno foi a maneira en que o mataron, de ver o non facer de outra. Se estou falando así, poderás imaginar que respecto de Cuba, sendo cubano, fillo de habanero, bueno, de habanero non, fillo de cubano, cubano galego, con todo o que sabía, algo me contaría. O que fixo fundamentalmente foi facerme entender algo que eu non entendí, que de 1903 a 1952 Cuba foi un desastre, que non houbo, un desastre do punto de vista político, que non houbo por onde facer nada, é dicir, era como era unha verdadeira república bananeira. No, eso explicou moi ben, presidente por presidente, e ademais coas intervencións que explican a vida do pai da protagonista, coas intervencións que houbo cada vez que había outro golpe e quen viña e quen se opuña para despois aproveitarse do que gañara, da vantaxe que gañara do golpe anterior. Entón, vamos, en fin, eu estou moi agradecido e penso que a súa memoria debía lle por lo menos facer unha mención. Igual que nesta historia partes, como xa dixen antes, polo menos en dúas ocasións dun testemunho real, tamén na triloxía evangélica o punto de partida é semellante. Que ven ti a xente para escollerte como portador das súas historias? Ou que buscas ti, se é o caso, nas persoas que viviron determinadas historias? Ben, isto é moi interesante. Por certo, don Manuel Molares, aquí presente, hoxe fai 96 anos, eh? Ah, pois hai que darles parabéns, entón. Alá chegaste. Digo porque él foi o culpable maior de estas historias, non? Da miña entrada neste mundo. Vamos ver, todos vivimos a vida
e pasamos por ela. Cada quen lle cadrou que lle cadrou. Hai xente a que a vida lle fai vivir dunha maneira extraordinaria. Cando che empeza a contar o que che conta, pois dixe quen me dera ter vivido mesmo pasando as que pasou. E vou vos decir, Víctor coñece ben o caso, que cando se lle deu a Jonathan Dunn a posibilidade de facer unha escolma de literatura de prosa galega, se puxo a escoller. Que casualidade que escolleu dentro das miñas novelas a descripción da batalla del Ebro, a vivencia bestial da batalla del Ebro de Don Manuel. Don Manuel e os seus compas, desgraciadamente non son vivos neste momento ningún dos seus compas que me contaron o que era estar na trincheira esperando que che caia un morto. Se cae un morto, xa tes un morto en riba, non? E tal, tres mortos máis, estar vivo mañá, non? Vale, ben. Dan escolleu eso. Claro, acabou de facer unha síntese enorme. Na novela esa, pois, debe haber unhas cantas páxinas dedicadas a Batalla do Ebro. Pero a Batalla do Ebro contada non como contan por aí os narradores, os historiadores militares, toda tan para arriba, para baixo, a operación. Que por certo estaban preparando as gaitas porque era o día de Santiago, ia facer un festazo ali os galegos e caeulles o ataque, non? Vale, cando ti che contan iso xa te enganchas, evidentemente. Que pasa? Que normalmente cando te enganchas tes nunha historia de alguén que viviu algo extraordinario, tes que ter a prudencia de ver que estamos nos pasando moitísimo. Entonces, que ver que o que che están contando é verídico, é verosímil, puido ter acontecido, se non aconteceu plenamente. E ese é o procedimento. De feito, direivos que a miña seguinte proposta, que coñece a miña editorial Matriz, é a historia do reloxeiro máxico que fixo o reloxo siderio da Universidade de Santiago, que aos 10 anos estaba lindando vacas, aos 15 anos tiña reloxería e aos 20 anos estaba facendo un reloxo siderio. Tamén viviu unha vida terrible pola súa condición de comunista rico, e que me conta a vida, que a conta moi ben, e a súa filla, que ten 87 anos, e que, como día, estivo moitas veces no colo da pasionaria, e, consecuentemente, viviu todo o que viviu sendo filla dun xenio. Vou me deixar levar por esa historia. Non é nada vulgar. O único que temos a dúbida de se contala como novela, como nos casos anteriores, por protexer os informadores, ou xa contala directamente como a reportaxe, porque non hai nada que ocultar. Esta familia, a familia de Evangelino Taboada, non ten nada que ocultar a estas alturas. En tres palabras, porque non me resisto a facer unha última pregunta. Que porcentaxe da historia real hai na novela? Ou en que medida, en que porcentaxe a novela reflicte a historia real, por unha banda? E por outra, en que porcentaxe acreditas ti no que che contaron? Neste caso, en Medio Oliva. Ben, vamos ver, como me contaba, como me dicía un xornalista en Madrid, que probas ten vostede e tal? Ben, coñece algún movimento secreto que se dedique a facer, como facía esta muller, a recadar miles e miles de dólares para comprar armas para subir a serra cun perito polo medio que se chamaba Ernest Hemingway, que non é ninguna... a que lle vai contar nada? Como vai haber nada por escrito? Non é nada por escrito, teñome que fiar plenamente do que ela conta, pero que o conta cunha precisión que non pode haber ninguén que teña tanta imaginación, eso por un lado, pero despois o que hai unha comprobación sistemática con outras persoas, con libros, con documentos sobre o percorrido vital e o que ocorreu desde o punto de vista persoal contrastado co que estaba ocorrendo alrededor en detalle histórico. Só hai nomes trocados e personaxes mudadas
por proteger os que ainda están en Cuba, que teñen os anos dela, 70 e tantos, e que dependen dunha cartilla de racionamento. De acordo? O resto xa mo entendedes. Só hai algún personaxe como din, que nos viña moi ben para poder transmitir a información sin ter que explicar moito máis, para poder deixar un 4 centímetros. Pero é todo absolutamente real. E quero sinalar aquí algo importante. Non sei se sabedes, coloquei no Facebook este día, que Monseñor Pérez Serantes era tío avó dos Casares Mouriño. Puxen unha foto de Monseñor presidindo toda a familia Casares Mouriño. Van de acordo? Que pena que non viva Carlos, porque o recordaba moito mellor que Xavier, pero Xavier recorda moi ben. A ese señor e a outro galego débenlle a vida os Castro. A él e a Juan Leizando, vale? Porque os meteron no camión no que os baixaron para entregalos coa garantía de que non os mataban. De acordo? Nunca Cuba, a historia de Cuba, deberá tanto a un galego como a Monseñor Pérez Serantes. E para rematar esta parte da comprobación histórica, que isto foi comprobado con moito cuidado e con diversas fontes, teñemos que decir que quen lle arranxou a subida á serra, a Juana, foi Pérez Serantes. E que a clave era que ela tiña que levar unha determinada blusa e un determinado pantalón. E o Monseñor sabía que estaba, e que estaba encerrada na igrexa. E non deu o paso definitivo ata que a mañá seguinte lle apareceu vestida como correspondía. Logo, él era membro do movimento e obedecía estritamente as normas do servicio secreto do movimento. Moi ben, pois moitas grazas, Xavier.